Como intuímos, Instagram e TikTok son as redes sociais que máis usan os adolescentes. Para eles son a principal fonte de información e entretemento, pero con todo hai matices. A vida da xente nova xira alrededor das redes sociais, pero non todas teñen a mesma aceptación. TikTok e Instagram son as plataformas máis utilizadas na adolescencia e YouTube entre os máis pequenos. Pouco máis, realmente o Twitter isto é máis para a xente maior e Facebook para máis maior aínda. Facebook non. Sabemos o que é, pero non o utilizamos. Nas súas plataformas preferidas atopan toda a información e o entretemento que precisan. Eu creo que xa estamos acostumbrados a informarnos de todo o que pasa por Instagram e por Twitter, máis que pola televisión, a verdad. O feed que teño eu é política, deportes. Me gusta ver vídeos de comida. Entrevistas, música. Sobre cine, moita influencer tamén. E tamén para o rexouveo. Eu son a cotilla que non sube nada, pero miro de todos. Bueno, sí, lo normal. Lo que sube la gente, para saber un pouco de su vida. Rirse, entreterse, para eso están. Para 5 minutiños no bus, pois mellor pasalos así que mirando po aire. 5 minutiños tampouco, se algo son as redes sociais é pura adicción. Engancha bastante, sí. Pensas que vas a botar 5 minutos e ao final estás unha hora perdendo tempo. Sí. Ven os contidos que colgan outros, pero tamén alimentan as plataformas cos que eles crean. Nas redes sociais tamén hai enfoque de xénero igualiño que na vida real. Entre as mulleres fan vídeos, pois moitas veces dos seus outfits, dos seus maquillaxes. Pode soar algo sexista, pero é máis entre as rapazas, son moito máis de facer vídeos máis bailando e tal. Rapaces son vídeos de carallada realmente.